Xornada moi complicada no interior da provincia de Pontevedra. Preocupan as incidencias que poden ocasionar as acumulacións de chuvia que serán de ata 150 litros por metro cadrado en 12 horas. É a primeira vez que os afectados reciben unha alerta nos seus teléfonos móviles con recomendacións. Asusteime un pouco cando foi o da mensaxe e tal. Bueno, moi ben, porque nós xa estamos acostumados e tamén vos digo, se nós nos inundamos, o resto de Galicia morre afogado, Estamos xa acostumbrados, se ven así calmada que non ven con aire non hai problema. O problema é nos sitios baixos. Para min é normal estes invernos así de chuvia. En Fornelos din estar afeitos á chuvia, pero hai outros 15 concellos afectados onde non houbo clase e están suspendidas todas as actividades extraescolares e o aire libre. Vou a teletraballar pola mañán, despois pola tarde estou valorando un pouco como se pon, que é o que estábamos vendo ahora que é bastante mal. Claro, teño que ir hasta Vigo, entonces estou valorando un pouco se pon moi feo, pois no traballo e xa non me quedo sin problema, mellor que me quede aquí. E hoxe hai que cuidalo pequeno porque non ten colegio e estar aquí. O problema é salir a repartir con este tempo, pero os nosos clientes nos abandonamos, con cuidado e capeando. Para sair da casa hoxe, madre mía, vou solo por unha urgencia, senón horrible. Hai que ter moita precaución nas estradas e evitar desplazamentos innecesarios. Importante non achegarse aos ríos. En Cuntis, o desbordamento dun afluente do río Gallo obrigou os veciños a retirar pertenzas das vivendas. O servicio de emerxencia estuveron axudando a esta familia a desaloxar as partes baixas da vivenda e os animales que aquí teñen e, bueno, neste punto subeu en aproximadamente media hora, subeu casi 1 metro. Sí, pero xa ten habido e despois o río non está limpio. Ali a parcelaria alteou a carretera e a agua ven para atrás. En vez de desaguar para baixo, ven para atrás. A borrasca afectou tamén o transporte ferroviario, obrigando a cancelación de trens rexionais entre Ourense e Vigo, Guixar e Santiago. As maiores incidencias poden chegar ao longo da tarde por acumulación de auga. Preocupan especialmente zonas próximas aos ríos e algúns concellos como a Pontevedra, onde o aviso e laranxa decidiron activar o protocolo de seguridade e o peche preventivo de vías e sendas peonís en zonas inundables. No litoral pontevedrés o aviso é amarelo, pero en Vigo o transporte de ría con Moaña e Cangas quedou cancelado dende as 10 da mañá e a frota permanece amarrada en toda a provincia de Pontevedra.